Eu son Charo López. Se me teño que definir, o primeiro que diría de min, penso que non é poeta ou escritora. Acho que antes me defino como xornalista, tamén como fotógrafa. Sí que considero que traballo no campo cultural, mas digamos que teño unha certa tendencia a falar máis do que a principal vía de financiamento, non? Así como a cousa máis pecuniaria ou laboral. Sí, e tamén activista, podía dizer, non? Así como militante de algunhas causas xustas. Elikkä nyt tänään on vieraana Charo Lopez ja olemme täällä NH-hotellin aulassa, jossa sitten Charoa haastattelen. Ja Charo haluaa nyt määritellä itsensä enemmänkin toimittajana, valokuvaajana ja myöskin kulttuurityöntekijänä, monipuolisena sellaisena, mutta hän on myös runoilija. A respeito do protagonismo ou da importancia que ten a defensa da lingua galega na literatura e en particular na poesía galega, acho que está moito ligada ao seu uso en si propio, porque nun contexto de substitución lingüística, resistir na lingua popular, na lingua base, na lingua que está sendo sustituída, pois xa aparece en si propio quase como un activismo, non? E, por tanto, acho que a maioría das persoas que escreven en galego están como connotadas, afíns, digamos, a esa loita cultural, non? A esa defensa. E entón, dentro do campo da defensa da lingua, da defensa do galego na Galiza, acho que há un movimento moito importante que é o reintegracionismo. O reintegracionismo lingüístico entende que o galego e o portugués son, na realidade, o mesmo idioma. E entón, a única diferenza é que ficamos dentro do Estado español e entón houve algunhas variações co tempo pelas quais o galego ficou fonéticamente máis similar ao castellano e intentou isolarse, dizer que era un idioma completamente diferente. Porén, eu entendo, e o movimento reintegracionista en xeral entende e defende que a raíz lingüística e a intercomprensión entendemos que lingüísticamente, filolóxicamente é o mesmo idioma e que a separación é apenas política e que esa separación favorece o unionismo español e que nos fecha moitas portas, porque nós de repente, con o noso idioma minorizado, que a priori era unha lingua sen utilidade, podemos conectarnos con toda a lusofonía, o cual é unha riqueza cultural inmensa. Tähän liittyy myöskin se, että gallegu on tavallaan standardisoitu lähemmäksi espanjan kieltä, tavallaan myös kieliopillisesti ja kielen suunnittelun näkökulmasta. Se on eristetty sitten portugalin kielestä. Ja hän toivoo, että tapahtuisi tämmöinen reintegraatio, eli jälleen yhdistyminen tämän eristäytymisen sijasta, koska se avaisi näitä kulttuurien välisiä portteja, tulisi enemmän tätä dialogia just lusofonisten kirjallisuuksien ja kieltenkin välillä. Entón, sobre como se ven ou como se percebe a pegada, digamos, do colonialismo, non? Ou das relacións de poder nos meus textos, nos meus poemas, é un asunto complexo. Eu penso que quase sempre se perceben as relacións de poder. Non ten por que ser só coloniais, non? Mas cando há relacións de poder. No meu caso, acho que há moitas feridas e moita raiva de perceber esa estrutura, non? Que é unha estrutura inxusta. Entón, non é tanto un interese racional, consciente de querer falar de colonialismo ou de relacións de poder, quanto unha necesidade de falar das injustizas. Exacto, de falar das injustizas. Na identidade galega, eu sentí moita violencia desde pequena por asimilarnos con España, non? Entón, na escola non se falaba de realidade galega como unha identidade en sí, o idioma, había burlas por falar en galego. Entón, esa idea de
de como algo moito subtil estaba a colocar que o teu era inferior. Tamén en relación, por exemplo, á identidade máis rural, a forma de vida, o idioma, como xa dixe. Un poquinho máis avanzado tamén conseguí perceber preto da adolescencia os roles de xénero, a violencia derivada do patriarcado e todas as presóns contra as mulleres e os nosos corpos. E pronto, máis avanzado aínda, conseguí ver tamén as injustizas cara a outros povos para outras realidades a nivel internacional. Entón, tamén en relación con a idea do marco colonialista ou de denuncia das opresóns, eu gostaría de sinalar unha perspectiva un bocado máis sociolóxica que analice as posicións dos diferentes axentes, das diferentes escritoras no campo literario ou no campo cultural. Porque acho que o que define as posicións antiimperialistas ou emancipatorias, como que procuran a liberdade, non ten tanto a ver cos tópicos, ou non ten por que ser tanto o tópico en sí de falar explícitamente de asuntos políticos, cuanto, por unha parte, a honestidade na escrita, digamos, a nivel hermenéutico, a nivel de dentro do texto falaría de honestidade, e depois, a nivel de campo, de fora do texto, falaría das posicións de compromiso das persoas, porque non é só no literario que se faz a política. Non é, eu escrevo este poema e já fico facendo check nos meus compromisos frente ás injustizas. Acho que há que estar no literario, há que ser coherente, mas a luita pola emancipación ou as luitas en xeral pola xustiza son en todas as nosas áreas vitais.